Vigo tínguese de celeste para festexar a clasificación do Celta para disputar competición europea por segunda temporada consecutiva. O mal tempo non evitou que a xente se concentrase en Balaídos para estar a carón dos seus. Este é o momento no que o equipo chegaba ao estadio. E nós tamén estaremos moi pendentes de todo o que acontece en Balaídos, tanto neste telexornal como nun enxogo especial a partir das 11:20 desta noite con todos os festexos na cidade olímpica. Grave accidente esta tarde na A75 a altura de Verín. 3 persoas quedaron atrapadas e feridas tras emborcar a furgoneta na que viaxaban xunto a 2 cans, 2 gatos e un paxaro. E mentres, a Garda Civil busca o autor do atropelo mortal que acabou coa vida dun home de 79 anos esta madrugada en Vilanova de Arousa. O falecido quedou tendido na estrada e os sanitarios non puideron reanimalo. Milleiros de persoas piden en Madrid a dimisión de Sánchez despois da imputación do expresidente Zapatero a protesta parte da plataforma Sociedade Civil Española. Con ela quixeron exixir a convocatoria anticipada de eleccións xerais. E a Praza de María Pita da Coruña converteuse nun taboleiro xigante de xadrez. 140 nenos e nenas de entre 6 e 12 anos competiron con pezas feitas de material reciclado no torneo Pequenos Xigantes. Os 4 colexios finalistas irán á gran cita nacional en novembro. Saúdos, que tal? Boas noites. O Celta chegalle un punto para confirmar o posto en Europa League e o partido en Balaídos xa está en marcha. Si, o ambiente na cidade é total. Segunda temporada consecutiva con praza europea e nin o tempo botou atrás a afección. Loreto Costa. Pois non, porque a pesar da alerta amarela por choiva e treboadas, o certo é que polo momento non caeu ni unha pinga. Iso animou a que milleiros de afeccionados ateigasen os arredores do estadio ata hai uns minutos. Agora, a gran maioría xa enchen as bancadas de Balaídos para animar o Celta no seu obxectivo de repetir clasificación para Europa. Moitos outros aínda permanecen por aquí, pola contorna, nos bares da zona. O exterior do campo encheuse xa desde a mañán porque estaba prevista unha festa previa de despedida da temporada. Festa que o Celta tivo que suspender pouco antes das 2 por esa alerta, pero que non mingou as ganas de festexar e despedir como se merece esta temporada de sobresaínte pros celestes. Sobresaínte que pode converterse en matrícula de honra gañándolle o Sevilla e asegurando esa sexta praza que clasifica para a Liga Europa. En Malia, que a previsión de treboadas obrigou a cancelar as actividades que o Celta preparara para esta xornada, o ambiente non decaeu nos arredores de Balaídos nas horas previas a este decisivo partido. A afección do Celta botouse á rúa para celebrar unha grande temporada en que se clasificaron para xogar en Europa. Do resultado do partido doxe depende se xogarán a Conference League ou se clasifican para a Liga Europea. Levamos aquí dende a mañá todos xuntos, pasando ben, moi bo ambiente, con ganas de que empece xa o partido. Europa sempre. Europa ganar Europa e logo en junio ou en maio cando sea a final a Estambul. Eso é importante, non? Que seguimos sendo o primeiro equipo de Galicia e foi un temporadón. Evidente, pase o que pase, estivemos en Europa hasta cuartos de final e foi unha super boa temporada. Non só en Vigo están todos pendentes do Celta, tamén aquí na Televisión de Galicia, que preparou unha programación especial para esta noite. Contaremosles todo o que dou de si esta xornada nun enxogo especial dende as 11:20. A maiores dun plató a rebordar de figuras do celtismo, haberá puntos de directos tanto no terreo de xogo como nos exteriores do estadio e mesmo na Praza América, onde celebra o celtismo. E o de hoxe, novamente, foi un día de moita calor para a época do ano, sobre todo na costa. A Ría de Arousa marcou a máxima da comunidade ao mediodía, superando os 30 graus. E curiosamente, Antía, Ourense, habituada a telas máximas, esta vez quedaron nos 28 graus. E con esta sensación de verán adiantado, tamén chegan os trebóns. Boa parte da comunidade continúa en aviso amarelo. Demetrio Morenza. Sí, todo apunta a que nas próximas horas podería repetirse o vivido na xornada pasada. Lembremos que esta madrugada en Galicia registraronse máis de 1.700 rayos. Foi unha xornada a de hoxe abafante con moita calor e apunta a que nas próximas horas aquí en Sarria, onde onte esa sarabeada provocou
perigo neste corredor de Sarria sin que tivera que ser cortado o tráfico, pero sí un chamamento a extremar a precaución no caso de que se repitan esas treboadas nas próximas horas. De momento mantense a situación estable, está claro que esta está a ser unha primavera bastante revolta en canto ao tempo. Bochorno, ceos cambiantes e temperaturas que chegan aos 30 graus nun sábado de maio en Galicia, tras un comezo de mes marcado pola chuvia. Un día de calor no que o sol aparece e desaparece, pero no que a sensación é xa de verán adiantado. De noite hai que abrir un pouco a ventana para que che entre un pouco de fresco, senón asfixias. En casa sombrilla, casilliña de unha plaza, e póñenseme os goteros encima, dixen, pola noite pasei calor, e ora pónseme a chover na playa nun rato que podo vir. A calor chega acompañada dunha nova intrusión de po africano, partículas en suspensión que empeoran a calidade do aire. Ante isto, a Xunta recomenda usar máscara e gafas na rúa, e no caso de persoas con problemas respiratorios ou cardiovasculares, maiores, menores e embarazadas, reducir a actividade ao aire libre e pechar portas e ventás. Unha situación que se suma ao aviso por treboadas e que mantén en alerta o sector agrario. A tormenta sempre pode facer, depende da intensidade, sempre pode facer moito daño, claro. Se tomates, pimentos, cebolas, un poquinho de leitugas. No campo miran o ceo con preocupación. Cultivos como a pataca, a cebola ou a leituga están en pleno desenvolvemento e as treboadas fortes, sobre todo se veñen con Sarabia, poden causar danos importantes. Cambios de temperatura, que tamén afectan moito os cultivos, producen un poquinho de estrés, e tamén os vientos fortes e as inundacións. A pesar dos avisos, as treboadas desta tarde foron illadas e afectaron sobre todo a comarca de Bergantiños, mentras o resto de Galicia quedou polo momento á marxe. As temperaturas máis altas rexistráronse en Río Torto, con 30 graus, e en puntos de Ferrol e Bergantiños, onde se rozaron os 29. Unha fin de semana marcada pola calor, o po africano e a ameaza de treboadas que deixa en Galicia un tempo inestable e con cambios constantes entre o verán adiantado e o ceo encapotado. Calor, por iso é máis importante se cabe limpar os terreos. As empresas que se dedican á limpeza están desbordadas de traballo. Nunha semana remata o prazo legal para ter as parcelas limpas de maleza e a demanda multiplícase e fai falla máis persoal. As empresas e profesionais que se dedican á limpeza de terreos non dan abasto estas semanas. O 31 deste mes remata o prazo legal que establece a Lei de Prevención de Incendios para ter limpa de maleza as leiras próximas a vivendas e núcleos rurais. Co tema do 31 de maio de que temos que ter as fincas limpas, os márgenes contra incendios, estamos a tope de traballo, e antes que chove fai mal tempo, pois non lle acorda, non nos chaman para desbrozar a finca. Despois, cando ven o bo tempo, empeza o sol, e coño, teño que desbrozar a finca, que ven o sol, pode vir o lume, tal, a denuncia, a notificación, e tal e cual. Acordan de nós, tarde. O exceso de chuvia deste inverno fixo que os traballos de limpeza comezaran máis tarde, o que provocou tamén que haxa máis biomasa que limpar. Retrasouse o desbroce, porque a xente, moita finca non se podía entrar polo tema de moita agua, e despois ao final, claro, ao final vas retrasando, vas acumulando o traballo e ao final desbordas a maleza. Desde finais de abril ata finais de maio é unha das épocas de máis traballo do ano. A demanda é tan alta que moitas empresas teñen dificultades para atender todas as encargas por falta de persoal. Eso hai demanda de xente, porque non hai moito quen o faga, xente que antes o facía agora está maior. Non, estamos todos igual. Chamas a quen fales con quen fales, chamas a un, chamas a outro, estamos todos igual, abarrotado o traballo. E a próxima semana, segundo din, comezará como rematou esta, con moito traballo por diante. A próxima semana a xenda completa tamén. A Garda Civil busca o autor do atropelo que acabou coa vida dun home de 79 anos na parroquia de Tremoedo, en Vilanova. O condutor deuse a fuga, segundo informaron os testigos. Cando chegaron os servizos de emerxencias xa non puderon facer nada por salvarlle a vida á víctima. A Garda Civil abriu unha investigación para esclarecer o acontecido e atopar o responsable. En A75, a altura de Verín, unha saída de vía rematou cos 3 ocupantes do vehículo feridos. De feito, 2 deles tiveron que ser excarcerados ou quedaren atrapados. Con eles tamén viaxaban 2 cans, 2 gatos e un paxaro, dos que se fixeron cargo os axentes da policía local.
E tal día como hoxe, un 23 de maio de 2018, a explosión dunha pirotecnia ilegal en Tui deixaba un matrimonio falecido e máis de 30 vivendas destruídas. Os veciños de Paramos lembraron este serán aquela traxedia na zona cero da catástrofe. Raquel Gandoi. Unha zona cero a deste barrio da Torre que 8 anos despois da traxedia está reconstruído. Nesa vivenda que ven tras de min, hoxe feita completamente de novo, estaba aquela casa de aluguer na que vivían e faleceu ese matrimonio de nacionalidade marroquina, Abdelkader e Ezoura. O seu redor, outras 33 vivendas quedaron case derruídas. Delas, hoxe 17 están reparadas e habitadas. Os veciños representados todos e todas pola Asociación de Afectados pola Explosión Paramos Guillarei reuníronse esta tarde ás 16:23 horas a hora de daquel día fatídico ante o monolito en homenaxe ás vítimas para facer unha ofrenda floral como cada ano e guardar tamén un minuto de silencio. Entre aquel antes e este despois pasaron 8 anos. A loita colectiva de máis de 100 veciños, baixo paraugas da primeira plataforma agora a Asociación de Afectados pola Explosión Paramos Guillarei, conseguiu que das 33 casas derrubadas polo estoupido da pirotecnia clandestina, 17 foran reconstruídas, porque as axudas das distintas administracións foron cobradas neste tempo. O resto, 16 propietarios cobráronas, pero non edificaron unha nova casa. O traballo da asociación incidiu nun cambio. As axudas a zonas declaradas zonas catastróficas quedarían exentas de tributacións fiscais. E hoxe poder pasear polo barrio, ver que as casas están reconstruídas e que fomos ademais un exemplo e a nosa loita e o que nos conseguimos pode axudar a outras persoas que pasen por unha catástrofe é o mellor. E hoxe en día é máis un orgullo de decir o que fomos capaces de facer unindo todos os veciños, que realmente foi bonito esa unión vecinal e o que conseguimos aquí. Porque aquí os tellados voaron, non de 33, voaron de 100 e pico casas, voaron os tellados. Entonces había moita xente que estaba moi mal nas súas casas e que podesen voltar ás súas casas, iso é orgullo maioritario. Hai pena de que algunha persona maior faleceu porque non lle deu tempo a reconstruíla e poder voltar á súa casa. Iso sí que nos queda aí esa espiña clavada. Mentres agardan a firmeza da sentenza que repartirá o resto das indemnizacións e que afastará o condenado a 4 anos de cadea, Francisco González, do exercicio da pirotecnia por 18 anos e deste barrio da Torre por 6, os veciños volveron lembrar os falecidos. O seu monolito está feito dunha pedra daquela casa que sepultou a Abdelhalek, de 56 anos, e o Zoura, de 45. A 5 días de saber que Zapatero está imputado polo rescate da aeroliña Plus Ultra durante a pandemia, o Goberno segue mantendo o seu apoio ao expresidente. A oposición pide eleccións xerais canto antes. Mentres tanto, van aparecendo novos documentos e os próximos días poden resultar complicados pro PSOE e pro Goberno en xeral. E que os axentes da Unidade Central de Delincuencia Económica e Fiscal empezarán a dar conta dos documentos que levan requisados ata o momento. Elévase a presión ante a imputación de Zapatero. A plataforma Sociedade Civil Española, formada por máis dun cento de entidades, pide a dimisión de Sánchez e que se convoquen eleccións xerais canto antes. Máis de 40.000 persoas participaron nesta manifestación en Madrid, segundo Delegación de Goberno. O PP acusa a Sánchez de estar no centro da trama e refírese ao PSOE como unha mafia. A un ano das xerais, España, din, necesita un cambio. Zapatero no era un jubilado haciendo negocios por su cuenta. Si hacía negocios era porque tenía detrás al poder, al Consejo de Ministros y a la presidencia del Gobierno de España. Por primeira vez na historia da democracia, un expresidente de Goberno terá que declarar como imputado. Será ante a Audiencia Nacional o vindeiro 2 de xuño. O político socialista acusano de tráfico de influencias e doutros delitos relacionados co presunto lavado de cartos procedentes de Venezuela, no rescate da compañía aérea Plus Ultra na pandemia.
Yo no he tenido nunca relación con Plus Ultra de ningún tipo. Os socios de goberno piden contundencia. Creo que el señor Zapatero tiene que dar explicaciones. En Podemos amosan a súa preocupación polo auto e sinalan que o PSOE está políticamente esgotado. Y cuanta más información vamos conociendo, más preocupados estamos. Yo veo al PSOE políticamente agotado. Dende o PSOE pechan filas e insisten na presunción de inocencia á espera de saber tamén o que hai detrás dunha nova causa aberta que está en segredo de sumario. La justicia está para hacer justicia, así que dejemos que trabaje. Polo momento, o que di o xuíz é que hai indicios dunha estrutura estable xerarquizada de tráfico de influencias para obter beneficios económicos. Os axentes da UDEF seguen analizando toda a información incautada nos rexistros, tanto no despacho de Zapatero como no móvil da súa secretaria. Non sei se estás tranquila estos días. Ou nunha empresa propiedade das súas fillas. Nas últimas horas, o xuíz bloqueoulle 490.000 euros. Eses serían os cartos que supostamente lle pagou a empresa do seu amigo Julio Martínez. Transferiullos a unha conta que o político comparte coa súa muller, en a que se ingresaron, segundo o auto, 1,5 millón de euros. Alfonso Rueda tamén se referiu aos escándalos que se suceden na política española. Foi no Congreso do PP de Mos que elixiu a Nidia Arévalo como presidenta da agrupación local. Rueda asegurou que o goberno central se retorce para que Pedro Sánchez poida seguir no poder mentres o acurralan as mentiras. Un goberno que hai tempo que acabou e que se retorce para que a única persona que agora mesmo está interesada en seguir nese goberno por enriba de todos, esa loita personal contra todos que o presidente Sánchez poida seguir un día máis. Con esas cesións que estamos vendo outros territorios, con esas mentiras que xa non cree ninguén sobre os escándalos que coñecemos todos os días. O presidente da Xunta tamén participou este sábado en Laza nunha das concentracións moteiras máis emblemáticas de Galicia. Alfonso Rueda participou nas actividades organizadas por motoros pros amantes das dúas rodas. A xuntanza busca dinamizar o sector moteiro na comunidade. E o BNG xa ten a mirada posta nas eleccións municipais do vindeiro ano. Ana Pontón, nun discurso ante o Consello Nacional do Partido esta mañá en Santiago, abogou por afianzar o crecemento dos nacionalistas. A líder do partido reivindicou que van seguir sumando, chegando a máis sensibilidades e sectores sociais. Queremos máis alcaldesas e alcaldes do BNG. Queremos aumentar a nosa representación con máis concelleiros e concelleiras BNG ao longo e ancho de todo o país, desde o convencemento de que imos ser a forza política que máis suba o 23 de maio. En outros asuntos, esta noite chegan a Santiago os 7 galegos que viaxaban na flotilla con destino a Gaza. O barco foi abordado no Mediterráneo e retido por Israel. Os 8 galegos veñen en tren dende Madrid a onde chegaron de Turquía. En Bilbao, a chegada dos activistas pro-Palestina produciuse entre importantes altercados. Hai 4 detidos. Varias persoas agardaban os 6 membros da delegación vasca. Houbo momentos de tensión e os axentes da chancha fixeron uso das súas porras por causas que está a investigar a Jefatura de Asuntos Internos. E o aeroporto de Santiago reabrirá o próximo xoves tras as obras de renovación da pista de aterraxe. Rematada a renovación do asfaltado, sinalización e iluminación, os traballos céntranse agora na verificación dos equipos e instalacións antes da reapertura do tráfico aéreo. Estanse a facer voos de calibración para axustar o funcionamento dos novos sistemas de asistencia a aterraxe en condicións de baixa visibilidade. O aeroporto permanece pechado dende o pasado 23 de abril para acometer as obras de renovación da pista en que se investiron case 27 millóns de euros. As autoridades chinesas confirmaron o falecemento de 82 traballadores e a desaparición doutros 2 na explosión de gas acontecida nunha mina de carbón na provincia de Shanxi, no centro do país, acontecida onte. Aínda que as causas do accidente están a ser investigadas, segundo autoridades locais, recibiuse unha alerta por exceso de monóxido de carbono previamente o estoupido. Os equipos de rescate continúan no lugar para localizar os operarios desaparecidos. Outras 128 persoas feridas están a recibir coidados. Ben, e temos que falarlles agora da pel, que ten memoria, e hoxe, no Día Mundial contra o Melanoma, os expertos lembran a importancia de protexela. Este é o tipo de cancro cutáneo máis agresivo, por iso a prevención e a crema solar son o noso mellor escudo.
O melanoma é o cancro de pel menos frecuente, pero tamén o máis agresivo e o que ten maior taxa de mortandade. Con todo, o índice de supervivencia elevase ao 90% se se diagnostican nas fases iniciais. Y como es un cáncer que es relativamente sencillo de sospechar y tratable en las fases iniciales, es conveniente informar a la población para que esté al tanto y los consulten rápido, porque es la posibilidad de curarlos en la mayor parte de los casos, en el 90% de los casos. De aí a importancia de acudir ao médico se detectamos calquera lesión na pel ou cambios nos lunares. Todos tenemos lunares. Lo más importante para diagnosticarlo rápidamente es revisarlos periódicamente y ver si alguno tiene cambios, sobre todo cambios de tamaño, que aumenten de tamaño o cambios de color. En ese caso, consultar con su médico de familia. Ese o diagnóstico precoce importante aínda o é máis a prevención, malia que algunhas persoas, sobre todo as de pel máis clara, teñen maior predisposición a padecer cancro de pel, o principal factor de risco é a exposición solar sen protección. A incidencia do melanoma foi en aumento nos últimos anos e revertir esta tendencia está nas mans de todos co uso de parasois ou roupa na praia ou na piscina e convertendo a crema de protección solar nunha rutina diaria. E o Concello de Taboadela foi o escenario da 7ª Andaina Solidaria, organizada a favor da Fundación Andrea. O que aquí se recauda é para apoiar nenos con enfermidades crónicas de longa duración ou terminais, como as súas familias. A marcha conta co apoio dos servizos de pediatría e humanización da área sanitaria de Ourense, Verín e Valdeorras. Queremos, desde a Fundación, damos apoio aos nenos con enfermedades de larga duración crónicas e terminais e os fondos recaudados hoxe nesta andaina irán destinados ao apoio destes nenos a través do proxecto de dulcificación, humanización das estancias hospitalarias. E hai xa 25 anos da saída a bolsa de Inditex, unha operación que marcou un antes e un despois na historia empresarial española e que situou a compañía de Arteixo entre os grandes xigantes europeos. Hoxe lembramos aquel debut bursátil. Ás 11:30 da mañá do 23 de maio de 2001, unha gran pantalla anunciaba unha rareza. Unha empresa téxtil saía á bolsa nun IBEX daquela dominado por bancos, eléctricas, construtoras e empresas de telecomunicacións. Ao momento histórico asistiron o conselleiro delegado do grupo José María Castellano e directivos como Juan Carlos Rodríguez Cebrián. Gracias a todos vosotros por la atención que nos habéis prestado y la confianza que habéis depositado en la compañía. Faltou a Amancio Ortega. O fundador, sempre discreto, evitou os focos e deixou falar os números. Situámonos hai xusto un cuarto de século. A compañía con sede en Arteixo contaba con pouco máis de 1000 tendas en 33 países e saía ao mercado valorada en arredor de 9.000 millóns de euros. No seu primeiro día no parqué, a demanda das accións superou 26 veces a oferta e os títulos disparáronse por riba do 22%. 25 anos despois, con preto de 4.500 establecementos en todo o mundo, Inditex é a empresa máis valiosa de España. O seu valor en bolsa creceu un 1.600% e os seus beneficios multiplicáronse por 18. Baixo a batuta de Pablo Isla, a matriz de Zara reforzou a súa expansión internacional e consolidou a súa transformación dixital. Un camiño que continuou en 2022 co relevo histórico de Marta Ortega na presidencia e Óscar García Maceiras como conselleiro delegado, nunha transición de continuidade que non alterou a confianza inversora. Nesta nova etapa, a compañía reforzou a súa dimensión cultural e a proxección internacional de Galicia e da Coruña. Iniciativas como a Fundación MOP converteron a cidade nun escaparate para grandes exposicións de fotografía e arte contemporánea, ampliando a influencia de Inditex máis aló da moda e dos escaparates. Yo no soy muy de estudiar de noche, la verdad. A las 7, 8 yo ya me suelo ir para casa, no aguanto mucho más. Aquí se xunta todo o mundo, se tes amigos de outras carreiras, acabas estudando con eles tamén. E que no mes de maio as bibliotecas adoitan estar cheas pola chegada dos exames finais e os estudantes de bacharelato xa notan os nervios da selectividade. En 2 semanas, o 2 de xuño, comeza a convocatoria, o 3 mércores será a quenda de materias como física ou lingua estranxeira e os xoves rematan con lingua galega. Ollo,
o 11 son as notas. Todo para, por exemplo, comenzar a carreira na universidade, onde tamén nesta época toca preparar as últimas probas do curso. Andrea Otero, como estivo o ambiente hoxe nas bibliotecas en Riba con esta calor? Efectivamente, pois a moitos estudantes deulles moita preguiza pecharse na biblioteca a estudar por este tempo de verán que temos estes días, pero é o que queda porque, como ben comentabas, os exames están xa á volta da esquina, tanto para a selectividade como tamén para a universidade. Por iso que as bibliotecas están completamente atigadas de xente. Por exemplo, esta a Concepción Arenal en Santiago de Compostela, coñecida por todos como a Conchi. Dende primeira hora da mañá podemos ver aquí longas ringleiras de xente para coller un sitio para estudar. E por iso, as bibliotecas tamén toman medidas, como, por exemplo, ampliar o seu horario. Aquí a Conchi podemos vir estudar ata as 12 da noite ata o vindeiro 5 de xuño. Que este nublado e que faga días feos desmotívame moitísimo. A mí non me parece con bonga con mal tempo, entonces... E ojalá estar na playa. La verdad. Eu prefiro vir á biblioteca e poder facer descansos con bo tempo, que se está chovendo ou se fai moito frío, porque é máis agradable. Ánimo para todos eles. Ben, e agora imos cun reencontro con moita nostalgia en Santiago, porque os alumnos da primeira promoción de COU do Colexio Alca de Ames reúnense para celebrar a traxectoria dun centro que voltou a andar en 1975 co obxectivo de revolucionar as aulas e os métodos pedagóxicos. E 5 décadas despois, aqueles pioneiros botan a vista atrás para facer balance de todo o camiño percorrido e lembrar a profunda pegada que o colexio deixou nas súas vidas. As orixes do colexio remóntanse á academia que montaron nos anos 60 dous matemáticos no centro de Santiago. Daban álxebra e cálculo, e din que dai puido vir o nome de Alca, centro que abriu en Ames o ano 1975. Unha década prodixiosa a nivel social, cultural, económica, de grandes transformacións, tamén a década dos 80, dos 90. Unha escola, un centro educativo, ten que tratar de dar resposta. Nestes días de celebración polo medio século, a comunidade do colexio lembra o seu percorrido. Traballamos co mellor da humanidade, que somos nenos. Entón non hai nunca que olvidarse de eso. O ensino non soamente se enfocara na parte regrada, senón tamén fora aplicada, é dicir, hábitos, hobbies, actividades, socialización. Os profesores, aparte de especialistas nas súas materias, trataron sempre de guiar os alumnos. O trato moi personalizado dos alumnos. Todos os profesores, absolutamente todos, te den clase ou non te den clase, saben quen eres, saben como te apellidas, saben quen é teu pai, saben quen é a tua nai. Son os nosos fillos, pero son os vosos alumnos. Eso implica un compromiso moi forte. Algúns deles espontaneamente pois veñen periódicamente a facer unha visita, non é puramente protocolario porque aquí xa resolveron todo. Un centro educativo cun aniversario sinalado, unha boa excusa para lembrar aqueles tempos que todos temos sinalados. Como cada primavera, as denominacións de orixe vitivinícolas galegas abren as súas portas. Esta fin de semana, adegas da Ribeira Sacra e das Rías Baixas organizan visitas guiadas de balde. Entramos nesta adega do Val do Salnés co grupo que se anotou para participar nas xornadas de portas abertas na ruta das Rías Baixas. Entre este venres e mañá domingo están previstas unha dúcia de actividades diferentes ao redor do viño. No noso caso, nos celebramos un evento que é a visita a Cambados de Ramón Cabanillas e Francisco da Sorei, falando da historia de Albariño a través destas importantes figuras de Cambados. Aquí nesta adega familiar que cultiva 50 hectáreas de viñedo, os visitantes reciben explicacións sobre o traballo e a cultura no Val do Salnés. Daremoslle a cata de 3 viños, 2 viños do ano 1953 Pazo Torrado e Nai e Señora, inspirados na cultura de Cambados. E así mesmo unha das nosas elaboracións especiais, selección privada. Algúns acoden por primeira vez a estas xornadas, pero outros repiten. Sí, os nosos amigos non é segunda. Sí, claro. Unha forma de pasar o día, que coñecer sitios novos. No noso caso xa é unha tradición, porque vimos todos os anos.
Están moi ben, xa chega o mes de maio e hai que vir ás xornadas de portas abertas. Moi ben, moi interesante, unha experiencia moi bonita, a adega moi, preciosísima e ademais acompáñanos que temos un día espectacular, moi ben, e o viño moi bo. Gustanos moito, está fantástico, pero gustaríanos que fose durante máis tempo, non só durante un mes, unha soa visita que é moi escasa. A visita prolóngase coa cata noutra bodega e remata cunha viaxe en catamarán pola ría de Arousa. E un torneo de xadrez escolar un tanto especial ocupou durante todo o día a Praza de María Pita da Coruña. O obxectivo era compartir un día de xogos en equipo, aprender e divertirse o grande. Pezas extra grandes para xogadores miúdos que viven cada partida de xadrez como unha final da Champions. Cada partida é un pouco distinta, nunca sabes o que va a pasar. De moita paciencia, integridade, concentración e visualización. Pasaron o día literalmente correndo polo taboleiro, xogando en equipo, escoitando os compañeiros e decidindo cada movimento de forma colectiva, aínda que ás veces custase. Nos gritábamos ao principio e reñíamos porque nos escoitábamos, pero ao escoitar empezamos a xogar xenial. Si sabemos como xogar, non é máis fácil porque tres mentes pensan mellor que un. Concentración, cooperación, estrategia e calma para rematar a partida en xaque mate. Porque se vas perdendo, estás nervioso, empezas a xogar a desesperada, podes que acertes, pero é máis complicado gañar que cando estás tranquilo. Miro as oportunidades de jaque mate, tamén miro como podemos defender e atacar. Na edición coruñesa de Pequenos Xigantes, que impulsa a Fundación Leonesa RMD, participaron 140 nenos e nenas de colexios da cidade e da área metropolitana que apostan polo xadrez como ferramenta de convivencia e aprendizaxe. Os millores viaxarán a León en novembro para participar na gran final internacional. Os premios da Editorial Xerais deste ano xa teñen gañadores. Parabéns, son o escritor Alberto Lema, que acadou o premio Xerais de novela con A boca do río, coa que viaxa a Galicia da posguerra para relatar os abusos da burguesía franquista e outros conflitos sociopolíticos da época. Tamén Santiago Lopo foi galardoado co premio Jules Verne de literatura juvenil por A lingua dos grifóns, unha novela que fala dun mundo distópico no que se desenvolve unha aventura chea de maxia, amizade e resistencia. A editorial tamén desvelou o premio Merlín de literatura infantil, outorgado a Ivana Gómez Abuín por A banda da Albóndega. E hai case 60 anos comezaba a rodaxe de O bo, o feo e o malo. O filme que consolidou o western italiano. Os seus protagonistas gravaron parte das escenas en Burgos, onde o director Sergio Leone pediu trasladar obxectos reais de combate, entre eles o canón que dispara Clint Eastwood, o bo, no final da película. A produción foi moi longa, durou case 8 meses e a merande parte das pezas de artillaría perderonse polo camiño ata hoxe. Porque este canón foi localizado no Museo Histórico Militar de Cartaxena. A arma, fabricada en Inglaterra en 1873, foi utilizada durante a Terceira Guerra Carlista. Restaurouse anos máis tarde no 2010. Agora, unha asociación que se dedica a investigar e recuperar elementos relacionados coa película deu con el en Murcia. Historia viva para os amantes do cine clásico. Peliculón, a triloxía do dólar. Con iso marchamos, xa saben, moitísimas grazas por acompañarnos e agora